22 minutos, vamos a hablar de un documental, Os valores no camiño, un documental que se proyectaba este fin de semana en Sarria y que está estaba organizado por la Asociación de Amigos del Camiño en la comarca de Sarria, el Concello de Sarria y la Asociación Protectora de Animales do Camiño, APACA. Raquel Feiría es la portavoz de APACA. ¿Qué tal? Muy buenas, Raquel. Hola, buen día. ¿Qué tal? ¿Qué tal? Muy buenas. Bueno, un documental, decíamos, que analizaba la situación de los animales en el camino y las contradicciones, ¿no? Cuando se reflexiona, cuando se pone en práctica nuestros valores. ¿Qué se ha querido con este documental, Raquel? Bueno, pois precisamente eso, ¿no? O sea, mostrar un camiño de Santiago máis real, sin espellismos nin quimeras, tanto as partes positivas como aquelas que non son. Pues, como ben decías, esa situación dos animais nas zonas rurais que atravesa, non quere dicir que, evidentemente, non decimos que os animais están peor no rural que na cidade, porque todos somos persoas e todo depende da persoa que como actúe, ¿no? Pero en concreto, pero sí que algo que pues, moi chamativo, pues todos esos animais son mellor, que pues imagínate os cans atados con cadeas, o dordos do camiño, camadas de gatos abandonados ou medios mortos de fame, bueno, pues todas esas cosas, non? E o que quisemos mostrar, pues sí, pues son esas contradiccións que temos como sociedade, pues cando reflexionamos o poñemos en práctica o que consideramos os nosos valores, pois que ademais especialmente se poñemos o foco na nosa relación e o trato ca os demais animais, que é algo no que se reflexiona moi pouco, non? Pero que es que ademais no Camiño de Santiago estas contradiccións pois son moi chamativas, xa que tanto a facer o camiño como as persoas peregrinas como as persoas que gestionamos o camiño, os entes sociais, institucionais, xa que, bueno, pues ese fenómeno xacobeo susténtase en boa parte na exaltación dunha serie de valores dos que ademais incluso presume, non? Claro. Entón, pues, bueno, non todo, digamos que, por suposto, non todo é negativo, nin centrar, nin poñer o foco na parte máis negativa, sino en todo o que nos vamos encontrando, non? O documental, pues, comeza, vai da man de dous grupos de peregrinos, de dous grupos peregrinas, un que sae de Ocebreiro e outro que sale de Sarria, pues, recorrendo o camiño francés, e entón pois se van atopando, vai mostrando o documental pues, todo aquilo no que se atopan, ¿no? Tanto as cousas a máxia do camiño, as cousas positivas, divertidas, agradables, a espiritualidade, a mística, se queres, ¿no? Se trata no documental tamén con humor, dinámico, ¿no? Con dinamismo. Bueno, hai que decir que un dos equipos peregrinos, o que sale, teño que decirlo, que sale de Salín do Cebreiro, é Sara Escudero, a actriz e coneta Sara Escudero. Eso te quería comentar, que contasteis, bueno, pues, sí, con moitas colaboracións, non? Neste documental. Sí, contamos con moitísimas colaboracións. Mira, entrevistas, por exemplo, se fixeron 4 entrevistas, son moitísimas, son moitas, non? A xentes institucionais, a xente da Agencia de Turismo de Galicia, da Xunta, algúns alcaldes, concelleiras, representantes da Iglesia, o de Anda Catedral, Fray Paco do Cebreiro, tivemos varias representacións da Iglesia, as xentes sociais do Camiño, das asociacións de amigos de Camiño, un montón de, claro, por suposto, non podían faltar as peregrinas, as xentes con empresarios do Camiño, e tamén unha representación moi amplia do movimento animalista en Galicia, de protectoras e de outro tipo de entidades animalistas, ¿no? Incluso tamén do Goberno de España, tamén saiu, pois, xente de animais de fora, non? Bueno, tivemos unha representación moi amplia e tamén, ao final, tamén de algunhas asociacións de Santiago, non? E son canto as entrevistas. Despois, pois, participou Sara Escudero, como decíamos, facendo como un dos equipos peregrinos que vai facendo de fío conductor, facendo o camiño cos seus cans, con Otto e con Suri, que foi unha cadela que lle morreu tamén.
lamentablemente fai pouco, e tamén contamos con Antón Reixa, que nos deu, que tamén fai un pouco de fío conductor do documental a través dun monólogo, o monólogo do bicho planetariamente abandonado, que foi un monólogo que fixo para a PACA fai uns anos, ¿no? que fala sobre mascotismo e que nos encaixou, bueno, a perfección aquí, ¿no? Neste documental, ¿no? E despois de, bueno, pues, de ter realizado o documental, Raquel, a que conclusións chegasteis? Conclusións ás que chegamos, por exemplo, algo que algunas cosas xa contamos con elas, outras, pois, yo non tanto, ¿no? Pero, bueno, unha das cosas máis evidentes, ¿no? É que é o descoñecemento, ou a confusión e o descoñecemento que, por exemplo, temos con relación aos valores, ¿no? Aos nosos propios valores, que, pois, si, todos queremos entender ou saber ou nos soan, ¿no? Cales poden ser os valores da nosa sociedade, ¿no? Nos que se sustenta a nosa sociedade, o noso día a día, pero ao pasalos á práctica, pois é complicado. A xente non sabe, de costa moito definilos, de costa moito centralos, pero hai outra cosa tamén, o tema dos valores é un pouco complexo, pero hai outro tema que a mellor é que é menos complexo e que tamén quedou moi de evidencia no documental, que é a relación que temos cos animais neste momento, no que parece que como hai unha sensación na sociedade de que todo mellorou con respecto aos animais, de que hai máis amor polos animais, máis respeto, e non. O que temos é, as cousas malas, digamos, o máis evidente que había, pois, por exemplo, o tema dos cans atados, que é algo, unha parte dun todo, ¿no? Pero algo tremendo, ¿no? Porque son vidas, seres que son atados a unha cadena con 6 meses e se pasan ali toda a súa vida. Pues imaginemos hasta toda a súa vida, que hasta pues, morren con 10 anos, cando morren, non? A veces teñen a sorte de morrer antes, pero imagínate unha persoa atada a unha cadena pues, con 7 anos e hasta os 100, aos 80 anos atada a unha cadena. E aí dala por completo. O sea, é terrible, é algo que está prohibido dende fai xa 8 anos aquí en Galicia, e non ha habido ni un solo movimento de administración, de ninguna das administracións, porque isto é consulto, en informar a poboación de que eso xa está prohibido e que ademais é execrable moralmente. No, entón, eso non cambiou en absoluto. E despois, por outro lado, eso que hai de, bueno, os amantes dos animais, me gustan os animais e tal, se está focalizando moito no mascotismo. Estamos confundíndonos utilizando os animais como mascotas. De feito, o término mascota está instaladísima, e non solamente falamos de termos de forma de linguaxe, ¿no? Que a linguaxe tamén influe, algo que tamén fixemos no documental, sino a cantidade de cans que se están mercando. Por exemplo, nós que facemos, non sei se saber, tamén se ve un pouco no documental, o tema da credencial de compostela canina, recibimos os peregrinos con can, os peregrinos e tal, ¿no? Bueno, pues fixemos moitas avaliacións estadísticas e tal en todos estes anos, é bastante doado, unha das cousas que facer aquí no camiño, como reflexo da propia sociedade, e entre o 60 e o 80% dos cans que veñen son comprados, e declarados, o sea, incluso podemos achegarnos máis ao 80% que ao 60%, porque a xente a veces te dice que esos con regalos, responde de maneira confusa, ¿no? Pero, bueno, veñen unha cantidade moi grande de cans todavía agora comprados. E as camadas siguen deixando parir cans de amigos, de veciños, de casa, porque son moi bonitos, porque non, estos son de criadores, pero son modero e tal. Bueno, entón, claro, as canceiras están absolutamente cheas e, bueno, e temos que cambiar un pouco en ese aspecto tamén. Pois un documental que se proxectaba esta fin de semana en Sarria, que viaxou por todo o mundo, pola India, Canadá, Alemania, Israel, tamén aquí en España, por lugares como Cataluña, e que, bueno, pois aquel que teña curiosidade... México, Colombia tamén, México, bueno, pois quen teña curiosidade de coñecer un pouquiño máis do que estamos falando, bueno, pois na web, verdad?, de APACA, na página web de APACA, o pode atopar nas súas redes sociais. Raquel Feiria, portavoz de APACA, moitísimas gracias, o temos que deixar, non temos máis tempo. Quería un segundo darlle as gracias, agradecer a Asociación de Amigos do Camiño do Camargo de Sarria, ao Ecologistas de Sarria, a Plataforma Galega para a Defensa da Natureza de Sarria, porque gracias a elas tamén o pase do outro día en Sarria foi pois maravilloso.
Pois moitísimas gracias, unha aperta, Raquel. Unha aperta, chao. Bo día.